Antigamente, cando remataba un ano e comezaba outro, regalábanche calendarios, almanaques, axendas, habíaos de todas as clases. Había calendarios de parede, había almanaques de peto, de bolsillo, incluso para o coche. Pero este ano ninguén nos regalou calendarios de 2021. Non hai calendarios de 2021. Por qué? Pois porque seguimos en pleno 2020. Parecíanos que xa o deixáramos atrás, o 2020. Pois non, seguimos en pleno 2020. Non hai máis que mirar os días que levamos deste novo ano para darnos conta. Asalto ao Capitolio. Terceira ola de coronavirus desbocada. Un meteorito pasa por Galicia. Filomena, o temporal, bloquea as grandes cidades. Explosións en Madrid. Terremotos en Granada. Iñaki Gabilondo deixa o xornalismo. O Deportivo en caída libre. Pero que máis sinais queremos para darnos conta de que aínda seguimos no 2020? Pero tranquilos e tranquilas, porque o 12 de febreiro, é o novo ano chino. E aí, por fin, cambiará a nosa sorte. Ou non. Non ten por qué. Quen sabe.